Este é a denominada Caleta Española, xusto ao pé da base Juan Carlos I, e temos hoxe un día máis ou menos tranquiliño en canto a mar. Xa vedes que temos algún que outro xeo por esta zona, chegando a costa, isto que se denomina brax, que son, digámoslo así, desprendementos que se producen dos glaciares e demais, non? Desas masas de xeo que se van fragmentando pouco a pouco no mar e que chegan á costa. Esta é unha das cousas que tamén queremos analizar en función das morfoloxías que van xerando estas formas a causa da acción do xeo. Como vedes, en toda a nosa fronte, xusto ao outro lado da bahía, temos todo completamente cheo de xeo, e aquí por detrás temos tamén o glaciar Hardest e o glaciar Johnson, que está, bueno, xusto detrás desta montañiña, que tamén temos algunha imaxe deles. E xusto na parte alta, na parte superior a min, atópase a base na que estamos aloxados actualmente.